Moi boas, estamos en Marín, imos participar na máis 10 Manuel Rosales, carreira homologada, polo que hoxe toca apretar. Vou recoller o dorsal e a cantar xa que falta pouco tempo. Hoxe corremos cas Adidas Adizero Pro que estamos estrenando con placa de carbono, a ver que tal se me dá ese plus que me fai falta para conseguir a marca. Pois ao final non gravei nada durante a carreira porque ia centrado en correr. De feito, tiña ganas de tirar a cámara para poder correr máis cómodo, así que vou vos contar un pouco como foi a proba. Arranquei ben, con un pouco de precaución nos primeiros metros, pero unha vez entramos na escola naval xa comecei a marcar o meu ritmo e a gañar moitos postos. Si que notei un pouco de penalización cando poñíamos rumbo a Pontevedra polo vento que facía. Como vedes nos quilómetros 4, 7 e 8 correspóndense con ese tramo e foron os únicos que subín de 3,40 minutos o quilómetro. Aínda que din todo nos últimos quilómetros, o resultado foi o seguinte: acadei o posto 16, que non está nada mal, quinto da categoría, e fixen un tempo de 36,17 minutos. Non conseguí mellorar o tempo por 28 segundos e para min que foi o aire que facía. Si que é verdade que o cansancio nos últimos 4 kilómetros pois xa era evidente, pero vendo como me saiu o quilómetro 9 e 10, creo que se non chega a ser polo vento podía haber conseguido mellorar o tempo. En canto á organización, pois había aparcamento habilitado exclusivo para os corredores, avituallamento intermedio con auga, o avituallamento final pois era unha bolsa con auga, froita, barrita enerxética e un xel. Había animación pre e pós carreira e mexillóns ao final da proba. Ao chegar á meta dábannos esta medalla finisher e cando recoñimos o dorsal pois deronnos a camiseta técnica. O que menos me gustou, pois a auga da bolsa do avituallamento final, creo que se metías un sobre de té podíase facer porque a auga tiraba bastante a quente e as duchas estaban lonxe, no pabillón non había luz, parecía que estaba medio abandonado. E por último, o tramo da escola naval sigue sin gustarme, xa cando fixen o campeonato gallego non me gustou moito, sobre todo o tramo onde se vai por area, creo que para unha proba homologada non é o máis ideal. Mais ou menos, pois esa foi a miña experiencia na máis 10 Marín Manuel Rosales. A próxima parada será a nocturna de Vilagarcía e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.